No que levamos de 2019 xa se produciron dúas operacións importantes contra o tráfico de drogas. A primeira freou a entrada de 400 kilos de cocaína e na segunda interceptáronse contedores con torta de palmiste para poder elaborar preto de 3 toneladas de cocaína, segundo afirmou a Policía Nacional. Unhas novas que dende a Fundación Galega contra o Narcotráfico ven de xeito moi positivo. Y estamos a conocer un montón de noticias, todas positivas, nestes últimos días. ¿Sí? A detención de unha organización dedicada ao tráfico medio é importantísimo. Ás veces centramos a nosa atención en grandes cargamentos de droga, en kilos, en miles de kilos, e tamén hai que desartellar todas as organizacións que se dedican ao tráfico medio, que son ao final o que levan as drogas a nosas rúas. Dende a entidade insisten na necesidade de reforzar o servizo e de que se confisquen os bens que permiten a estes homes e mulleres continuar sendo narcotraficantes. Ademais, esta semana coñecíamos que Sito Miñanco e o seu entorno eran condenados por branqueo de capitais provinte do narcotráfico. Bueno, certa reflexión de decir, unha reflexión de certa incredulidade por pensar que esa inmobiliaria, por exemplo, o famoso inmobiliaria San Saturnino, leva funcionando e lavando cartos sucios do narcotráfico dende fai 30 anos. É importantísimo, e ademais a primeira condena que ten Sito Miñanco por blanqueo, con lo cual, bueno, pues especialmente significativo e tamén ilustrativo do que custa investigar, procesar e condenar por blanqueo de capitais. Gonzalo Bolle, abogado de Sito Miñanco, rexeita o fallo xudicial e admite que están preparando un recurso contra esta decisión. Espérase tamén un recurso por parte das defensas do resto dos acusados. Recordar que estamos a falar da exmuller, da súa filla e da irmán da primeira, así como de un empresario coñecidos todos de Sito Miñanco. Todos eles condenados a 4 anos de prisión e unha multa de 6 millóns de euros por branqueo de capitais, como xa lles decíamos máis arriba, procedentes do narcotráfico.